Ola, son Javi, son de Cespón e vou vos contar un conto. Ola, son Laura, son daqui de Boiro e vou vos contar un conto. Ola, son Aina e son de Beluso e vou vos contar un conto. Ola, son Óscar e son de Beluso e vou vos contar un conto. Ola, son Marta e son de Boiro e vou vos contar un conto. Ola, bo día. Hoxe imos a contarvos un conto de Charles Dickens. O señor Antón era un home maior, rico, solitario e sen amigos. Era un home moi serio, que non facía máis que ir da súa casa á súa oficina, sen sequera mirar a xente que o rodeaba. Cando se achegaba o Nadal, Antón volvía sendo máis túzaro. Creía que todo era unha gran perda de tempo. Para a noite boa era un día como calquera outro. Era véspera de Nadal, e o señor Antón estaba, como sempre, no seu despacho, revisando papéis, mentre o seu secretario traballaba no recibidor. Sentiu un murmullo que proviña da porta da oficina, e de súpito, sen darlle tempo a agocharse como facía sempre, viu o seu sobrinho entrando pola porta cun gran sorriso. Viña a desexarlle bo Nadal e a convidalo a pasar a noite con él e a súa familia. O ancián despediu-no de malas maneiras, dicíndolle que estas festas eran só atrapalladas. O seu secretario, que seguía a traballar dende que xa era tarde e todo o mundo estaba a chegar ás súas casas para pasar a noite boa en familia, pediulle retirarse. Antón concedeu-lle, pero díxolle que o día despois de Nadal teria que chegar máis cedo para recuperar o día festivo. Cando xa era de noite e non quedaba albaia pola rúa, o ancián marchou para a súa casa, un edificio frío e escuro. Preparouse para ir dormir, pero cando estaba a pique de deitarse, sen poder sair do seu asombro, viu un fantasma que apareceu fronte a él. Recoñeceu no instante. Era seu antigo socio Pepito, morto uns anos antes. Pepito díxolle que estaba ali para abrir os ollos, que aínda estaba a tempo de cambiar a súa vida. O espectro contoulle que a súa alma non descansaba en paz por culpa da vida que levaba. E que Antón ía polo mesmo camiño. Díxolle que nas seguintes noites, tres espíritos virían a visitalo. Ao terminar de pronunciar estas palabras, a fantasma de Pepito desapareceu. A primeira noite chegou a visitarlo o espírito no Nadal pasado. Levando consigo a visitar o lugar onde creceda, e Antón puido verse a si mesmo de neno e de mozo, sempre triste e só. Tamén puido ver a súa irmá que morrera había moitos anos, e lembrou moito ca quería. Chegou a segunda noite e, mentre o ancián esperaba polo segundo espírito, puido ver unha luz que proviña do cuarto do lado. Entrou e viu unha mesa vestida para unha gran festa con platos de diferentes comidas. Xunto á mesa había un home cun facho, era o espírito do Nadal presente. Xuntos foron ao centro do pobo e viron como a xente entraba e saía das tendas e compraba agasallos e deliciosos manxares para a cea de Nadal. Logo foron á casa do secretario e puido velo coa súa familia, rindo felices a posaída pobreza na que vivían e de que o neno máis pequeno estaba enfermo. De ali foron á casa do sobrinho de Antón e puido ver como a familia gozaba da noite de Nadal rindo e xogando. Daquela o espírito levou o ancián de novo ao seu cuarto. A noite seguinte presentouse o espírito do Nadal futuro. Seguiron á rúa e atoparon xente que falaba de alguén que morrera. Logo viron a outras persoas vendendo as procesións do defunto e tamén lle ensinou a casa do seu secretario, onde todos choraban porque o fillo pequeno morrera. Por último, foron ver o cadáver do home morto, que estaba na súa cama cuberto por unha saba. O ancián levantou unha e puido ver que a persoa morta era el mesmo, o señor Antón. Un espertar feliz. A mañá seguinte, Antón espertou e deuse conta que todo fora un soño. Non pasaran tres días, era Nadal, e este descubrimento fixo saltar da cama tolo de contento. Saiu á rúa correndo e entrou nunha tenda de alimentos. Pediulle ao negociante que lle vendese o pavo máis grande que tivese e que o levase á casa do seu secretario. Logo, vestiuse coa súa mellor roupa e foi á casa do seu sobrinho. Saudou a todos abrazándoos e pasou o día con eles rindo e xogando. A mañá seguinte, cando o secretario chegou á oficina, deulle un aumento e prometeulle topar os mellores médicos para que o seu fillo puidese andar. Desde entón, foi un home honesto e feliz, ao que todos querían, e o seu Nadal nunca máis foi triste e solitario.